benvidas a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Vitórias as Ondas, capítulo 5, Fila Calo. Bos días a todos. Hoxe en Radio Clementina viaxamos ata México. Imos coñecer a unha muller valente e artista, Frida Kahlo. Un artista que transformou a tristeza en alegría a través dos 6 pincéis. Se queredes coñecer a súa vida, prestade moita atención. Frida naceu en México, nunha casa preciosa, de paredes azuis. De pequena, sufriu unha enfermedade chamada polio, que lle deixou unha perna un pouco máis débil. Pero Frida era unha nena moi forte. Cando tiña 18 anos, un accidente de autobús cambiou a súa vida. Tivo que estar moito tempo deitada nunha cama, sen poder moverse. Sabedes que fixo? A nai puxo un espello no teito da cama. Así, Frida podía verse a si mesma e empezou a pintar para pasar o tempo. Frida dicía: pinto autorretratos porque estou moito tempo soa e son a persoa que mellor recoñezo. Frida sufriu moitas dores neste tempo, pero a pintura serviulle de medicina. Aos 22 anos coñeceu ao pintor Diego Rivera e máis tarde casaron. Non tiveron fillos por culpa das feridas que sufreu Frida despois do accidente de autobús. Aos 46 anos perdeu unha perna debido a unha infección. Meses despois faleceu. Esta artista enfrentouse ás dificultades con moita fortaleza. Frida ensinounos que a nosa imaginación non ten límite. Aínda que o seu corpo sufría, a súa mente voaba moi lonxe. Que gran historia de dor e de superación. Hoxe en día, a Casa Azul é un museo onde podedes ver os seus cadros e os seus vestidos. Pero como eran os cadros de Frida? Ela non pintaba cousas inventadas, pintaba o que sentía por dentro e o que vía no seu espello. Usaba cores moi fortes e alegres, o azul do ceo, o vermello das flores e o verde da selva de México. Imos analizar dúas das súas obras máis especiais. Nas súas obras aparecen moitos animais, cervos, monos ou louros. Como dixemos, pintaba moitos autorretratos. Na aula tamén pintamos un. A Frida gustáballe usar vestidos tradicionais mexicanos moi longos
e poñer moitas flores no pelo para verse guapa e forte. Por iso, no noso autorretrato lle puxemos moitos pompóns de cores no pelo. Unas das súas obras máis famosas chámase O Marco. É un cadro moi alegre, onde a súa cara está rodeada de flores e paxaros pintados sobre vidro. Na nosa aula pintámolo de xeito cooperativo, pintando un anaco do cadro cada un. Sabedes un segredo? Frida non pintou todo o cadro. O marco de flores era en realidade un cristal pintado que ela mercou nun mercado. O cadro foi exposto no famoso Museo do Louvre, en París. E xusto antes de morrer pintou o cadro Viva la vida. Son unas sandías verdes e vermellas, moi brillantes. A pesar da súa dor, ela quería dalle as grazas á vida. Aínda que Frida estaba moi enferma, escribiu a frase Viva la vida na sandía máis vermella. Frida quixo nos dicir que, a pesar das dificultades e da dor, a vida é un agasallo cheo de cor e sabor. Pois con este sabor a sandía e moita cor mexicana chegamos ao final do noso programa de hoxe. Aprendemos que Frida Kahlo non só foi unha gran pintora, senón unha muller que nunca se rendeu, unha auténtica superheroína da arte. Collede un papel e pintade o que sentides. A arte sempre axuda. Despedímonos coa súa frase máis famosa. Ves para que os quero se teño as para voar. Gracias por escoitarnos. Ata a próxima. Radio Clementina. Radio Clementina. A túa radio. Na túa escola.